Acabamos de dar luz verde ao primeiro regulamento de estradas de Galicia. É a primeira vez que Galicia vai a ter un regulamento para todas as administracións públicas no noso ámbito territorial, non só para a administración autonómica, senón tamén para administracións provinciais e para os concellos. Dende agora, deixaremos de aplicar, pois, o regulamento estatal e pasaremos a xestionar as nosas redes de estradas adaptándonos ás peculiaridades do noso territorio. Vamos a aumentar as garantías jurídicas e a limitar a discrecionalidade da administración no momento de execución das obras.